Na crianza do viño, na cerna da súa forza, latexa un ciclo en feminino. Nos recordos dos camiños andados, nos carreiros entre as muras, nos pasares e nos escairos, hai pegadas en feminino. Na ardentía que levantan as barcas ao cruzar o río, nos remansos da auga, nos fondos dos cestos, nos bagos caídos que elas apañan despois da vendima, latexa o ciclo feminino. Ela sabe como cadra a lúa, sabe o tempo exacto para a poda, porque si, é preciso cortar as cadeas, deixalas incluso a cotón. Ela coñece o zumo acedo da uva garnacha, que debuxa regos nas engurras das mans, furando como o calistro do inverno, penetrando como garlopa na madeira que acubilla os acios. Ela sabe da pisa da uva, do alento da primavera que virá, estralando de cóxegas baixo as dedas frías dos pés. Sabe tamén de arrincar silvas que morden, enroscadas como cóbregas polo tronco arriba da vida, afogándoa. Diso sabe e moito ela. Da necesidade da poda, da maleza que medra ao redor, dos escambróns que lebra cravados entre as uñas. Por iso o viño que sae logo da chave ten esa cor mourada, non nega ser fillo de quen é. Por iso a grugulla, por iso ferve coa forza toda ao caer na cunca, como puño ergueito dun 8 de marzo calquera. Sostendo o acio do que toda broma, a loita por outro mañá vindeiro, nese equilibrio da romana, esa que ergue ela tamén sobre os ombreiros como cando toca pesar os cestos cheos de uva mencía.